Hola, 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 hola. Hola, Fondo Norte. Hola, Fondo Sur. Boas tardes a todos e a todas, deportistas, familia do deporte de Marín, autoridades e queridos veciños de Marín e da súa zona de influencia. Benvidos á vosa festa, que é a festa do deporte, para aplaudir o sucedido durante o ano 2017. Un ano que en termos deportivos foi para Marín un ano de moita saúde, como se vai a exhibir nos próximos minutos. Vimos a pasar un rato agradable, sobre todo a estar relaxados. Sei que por aí deberíamos ter un concello con dous pisos máis, que non hai espacio para todo o mundo, pero a través das pantallas seguramente os que esteades máis tapados podedes coller algún detalle do que vai ser esta gala, que non vai durar como a entrega dos premios Goya, que queremos que sexa áxil e dinámica, que sexa o que é o deporte. Sorrisas, risas, amabilidade, familiaridade, algunha que outra emoción. Isto é unha mistura de presente e futuro do deporte, sin esquecernos de que o deporte tamén necesita dun exercicio de memoria. Como decimos, o 2017 foi bastante bo, eu diría que extraordinariamente bo para Marín. O 2017 tamén foi o ano no que Marín despediu a un dos seus emblemas deportivos, a Tucho de la Torre. En setembro deixounos Tucho de la Torre con 80 anos, antigo futbolista de primeira división e dos poucos futbolistas que militou no Celta do Deportivo, dos galegos. Xogou tamén no Cádiz, no Zaragoza, xogou en moitas categorías, foi ademais adestrador durante moitos anos e a empatía que tiña coa xente de Marín particularmente é de sobra coñecido. Un home con moito carisma, un home cunha maneira de ver as cousas e cunha filosofía de vida moi particular, un home que chegou a establecer no seu negocio, no Xeitosa, un inmenso campo de fútbol que servía de conversa, de apoio psicolóxico, de apoio anímico para moitos futbolistas e adestradores. El sempre tiña esa palabra que, de algún xeito, enamoraba e solucionaba problemas. Foise Tucho de la Torre, pero Tucho de la Torre quedará para sempre na historia deste concello, porque ademais, desde hai uns anos, o nome de Tucho de la Torre está ligado, como ben sabedes, a un torneo de fútbol base que se celebra nesta localidade. O recordo para Tucho de la Torre no inicio desta gala do deporte de Marín. Queremos que lle saúde de contado o concelleiro de Deportes, Antonio Traba. Es una cosa, es fuera de límites. Para contarlo es muy difícil. Alcaldesa, xefe de Servicio Provincial de Deportes da Xunta, diputada provincial, membros do xurado da Gala do Deporte, o resto de autoridades e, sobre todo, vos os premiados, xente do deporte, señores e señoras, boas tardes. É un motivo de ledicia compartir con todos vos este acto no que recoñecemos os que destacaron no eido do deporte marinense no pasado ano 2017. Non hai dúbida de que Marín é deporte. Na actualidade, cerca de 30 entidades deportivas están registradas neste concello, atendendo ao deporte de formación. Un total de 2.100 nenos e nenas teñen licencias federativas nestes casi 30 clubes en Marín. Ademais, un catálogo de 34 modalidades diferentes de escolas deportivas municipais que o noso concello organiza en colaboración cos clubes, nas instalacións municipais, nas instalacións dos centros educativos de Marín ou mesmo nas instalacións da Escola Naval Militar. Isto permite que preto de 800 nenos e nenas poidan practicar deporte. O deporte é, por un lado, unha práctica que mellora a nosa calidade de vida. É, ademais, unha importante actividade económica. E tamén co deporte disfrutamos dun tipo de ocio activo e temos acceso a experiencias creativas e placenteiras. Todo isto o poidemos comprobar ano tras ano, pero sobre todo o ano pasado cos máis de 70 eventos organizados polos clubes de Marín e o Concello, probas de campeonatos mundiais, campeonatos de España, campeonatos galegos, escolares e outros eventos que os nosos clubes organizan con mimo. E todo isto é gracias a vós, deportistas, directivos, clubes, patrocinadores, entidades colaboradoras. Por iso estamos aquí, para que Marín poida rendervos unha pequena pero importante homenaxe. Unha homenaxe, en certo modo, adiantada Co premio que a Xunta de Galicia concedeu ao noso concello o pasado mes de decembro como concello entidade pública máis destacada no fomento do deporte e hábitos de vida saudable, sen olvidarnos tamén dos recoñecementos realizados polas Federación de Atletismo e Boxeo que están hoxe aquí presentes nas súas respectivas galas. Porque facedes do deporte unha paixón, un modo de vivir, demanda exixencia, o esforzo e o talento, e esta é a mellor razón para que o pobo de Marín estea orgulloso de cada un de vós. Unha paixón que vos leva a conseguir grandes metas e a representar mellor que ninguén os valores do deporte. Cos vosos logros, coas vosas actitudes, o voso fair play, estades a lograr que Marín sexa máis coñecida na nosa terra, en España e incluso no mundo enteiro. Sen máis, e pedindo o primeiro aplauso para todos vós, dou por comenzado este acto. Moitas gracias. Moitas gracias, Antonio Traba, concelleiro de Deportes de Marín. Entramos en materia, vanse entregar 11 premios e dúas mencións especiais. A primeira mención especial é para Alberto Teijeiro. La verdad que llegué de casualidad. Llegué por el diagnóstico de una enfermedad y me dijeron que tenía que hacer deporte y que lo tenía que hacer todos los días, un deporte con mucha movilidad, y gracias a mi hermano, que también había practicado este deporte, pues llegué aquí a hacer boxeo y al final me enamoré de este deporte y aquí seguimos dando guerra. Pues estoy dando clases a gente adulta por la mañana y por la tarde los martes y los jueves también. No es para nada un deporte agresivo, ni lo que se ve en la televisión, no tiene nada que ver. Yo invitaría a cualquiera que probara este deporte para conocerlo y que le cambiara la forma de pensar. Para mí es un gran honor que el Concello se acordara de mí y me diera este premio. A quien no le gusta que le den o le reconozcan algo. Para mí es un gran honor. Entrega este premio Alberto vén co cuadrilátero completo. Entrega este premio Sandra Pesqueira, membro da Corporación Municipal Recólleo Alberto Teijeiro. Alberto é adestrador do Team Thunder, o Club de Boxeo de Marín. Adestra moitos rapaces. Algúns dos rapaces que adestra Alberto estiveron no Campeonato de España e lograron un bronce, un ouro e dúas platas. Esta é a mención especial á superación deportiva. Que tal, Alberto? Moi ben. Como estamos? Pois la verdad, moi ben, moi ben, moi agradecido ao Concello por haberme dado este premio. Que tal che trata a vida? Bueno, mellor do que pensaba, a verdad que sí. O boxeo sí que te trata mellor, verdad? Pois sí, a verdad que sí. Creo que hai alguén, Alberto, que che quere facer entrega doutro agasallo. Por favor. Aquí está Aarón González, en nome do Team Thunder. A familia do Team Thunder, nun momento especial para eles. Xa que estás aquí, vamos a poñer a camiseta, Alberto. Esperemos que sea da túa talla. Sei que ahora mismo estás enchido. Sí. Só unha cousa, Alberto. Aquelas dúas señoras que son peso medio, peso welter. Eu peso medio. Peso medio. Perfecto. A boa do boxeo. Que non falte nunca. Moitas gracias, felicidades, Alberto. Gracias, concelleira. Está claro que hoxe Alberto gañou por KO absoluto. O cariño de todos. Premio á traxectoria deportiva. Repito, premio á traxectoria deportiva. O Celso é un profe de educación física, estuvo por aí por varios sitios e, aínda que naceu en Cotobá, vive en Marín desde pequeniño, porque meus pais estaban aquí en Marín. Entonces a miña afición polo tema do deporte vén de meu pai porque, bueno, foi extraordinario, non? O que montou o deporte en Marín, o atletismo, bueno, un vividor do deporte, altruista. E todo eso me veu a min, eu, claro, estuve metido na miña casa, se vivió o deporte desde sempre, meus irmáns, eu. E ao chegar a Marín no ano 90, aínda que eu fora atleta de chaval, xogara varios deportes, fútbol, balonmano, baloncesto, que era o que se facía antes, xogar a todo e logo escollías o que máis che gustaba. Hoxe en día xa non, creo que eso é malo. Hai que conocelos todos e logo dedicarse ao que máis lle guste cando teña 13 ou 14. E chegamos a ter, bueno, no ano 2003, fomos terceiros de España por ranking en cadetes, que eso foi o maior éxito quizá que tuvo San Miguel en esta última época, non? Aparte dos olímpicos que saliron, non? Como os irmáns de la Torre, o paralímpico José Manuel Abal, ou últimamente Jan Marín, non? Que o descubrín eu no colexio tamén. E a miña muller, pois, comprendeu que eu me tiña que dedicar a isto. Aguantoume moito porque marcháballe da casa cos chavales moitas veces e tal. Pero bueno, tamén axudou nesto. Entrega este premio José Benito Suárez, presidente da Autoridade Portuaria de Marín. Recolleo Celso Méndez Fraguas. Un clásico do deporte de Marín, un home vencellado a unha familia moi vinculada ao mundo do deporte, do atletismo en particular. O seu pai fundou o Club San Miguel, como queda refletido, mestre de Educación Física, é un privilexiado, está xubilado. E a mí me contaron que a par co atletismo, non sei se está antes atletismo ou do que vamos a falar. Celso, entroido ou atletismo? Bueno, as dúas cousas, non? Son compatibles. Totalmente, totalmente. Eu no entroido levo pois desde que casi como co atletismo. Desde que se empezou o entroido en Marín, eu nunha comparsa aquí no Xarangallo mítica, despois aquí colaborando co concello desde o principio e seguimos, claro. E co deporte tamén. Moitas felicidades, felicidades por esa trayectoria, Celso Méndez Fraguas. A continuación, premio ao deportista veterano. É un deporte que a disciplina é moi importante, un desenrolo físico estupendo, e aparte pois o tema do respeto polos demais rapaces que teñen máis grado, polo respeto ao mestre, pois sempre é moi interesante. O ano 2017 estuvo ben porque tuve a oportunidade de quedar subcampeón de España e conseguir a plata. E despois pois foi un ano máis de campeonatos por aquí, pola zona de Galicia, disfrutando, e nalgúns con mellor sorte e noutros pois con un pouco pior. Dar gracias ao apoio da miña familia, da miña parella, por poder seguir treinando, porque, bueno, xa con fillos e tal, non é o mesmo que cando eres un rapaz para poder facer este tipo de deportes. E despois, por outro lado, o apoio dos adestradores, Richard Torres, José Luis, Belén, José Manuel, e por suposto dos compañeiros, que entrenando con eles pois sempre se aprende. Este é Damián Garrido, subcampeón de España de Taekwondo, entrega este premio a Alfonso González Pose, membro da Corporación Municipal. Subcampeón de España de Taekwondo no Campeonato de España de Clubs. Pasa por veterano porque lle pintaron o pelo de branco, pero el realmente ten categoría junior no DNI. Que tal, campeón? Moi ben, moi ben. De parte de todos os marinenses vamos a meter un poquiño presión, que a xente non se conforma co subcampeonato, que este ano 2018 hai que ser campeón. Bueno, vamos a tentalo, a ver si se pode conseguir. Moi ben, felicidades, que así sexa. Premio nesta gala do deporte de Marín, o mellor patrocinador. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, eu quixera agradecer ao Concello de Marín por esta distinción como mellor entidade colaboradora co deporte do Concello, porque para nós, dende logo, é un grande placer poder apoiar o deporte dentro do noso plan social, non? En Marín, pois é claramente un dos nosos focos máis importantes de atención. En particular, nos gusta apoiar o deporte porque, de alguna maneira, os deportistas reflexan unha serie de cualidades que tamén son moi importantes na vida en xeral e para a empresa en particular, como son, pois, o traballo en equipo, a resiliencia, esa capacidade de caer e volver a levantarse, de perder, de estar pensando xa en gañar o seguinte partido, e por outra parte o esforzo que teñen que levar adiante moitos deportistas, en particular todos estes que están apoiados no plan social, porque en moitos casos teñen que compatibilizar outras actividades coa propia actividade deportiva. Entrega este premio José María Núñez Torrente, director da Escola Militar de Marín, recólleo Antonio Casal, director territorial de ENCE. Mellor patrocinador polo plan social ENCE, dotado con 3 millóns de euros, dos cales 1 millón de euros foron destinados a deportes nos clubes nas localidades de Marín, Pontevedra e Poio principalmente. Gracias a don Antonio Casal, gracias a ENCE por esa aposta decidida polo mundo do deporte. De contado, premio ao mellor para deportista. Hola, me llamo Aaron Ortiz Benito, compito en triatlón y también en atletismo. Este año fui al Campeonato de España de Valencia y quedé el séptimo puesto. Es un deporte sufrido, pero también es divertido por el hecho de que cambias de cosa, no haces todo el rato lo mismo, es lo que lo hace diferente. La que me salió muy bien, que recorté tiempo, fue la media maratón de Pontevedra, que la hice en 1 hora y 30 minutos. Una alegría muy grande porque es la primera vez que lo tengo y ir a por más, mejorar y dar lo mejor de ti mismo. Entrega este premio Luz Santiago, miembro da Corporación Municipal, recolleo Aarón Ortiz Benito. Unha hora 30 minutos na media maratón de Pontevedra, sétimo no Campeonato de España. É dunha familia de deportistas, pero Aarón é o mellor da familia, non? Yo creo hai de todo, tampouco es para meterse tanto. Yo creo que hai talento por todos. El practica o triatlón, que como saben, o triatlón é un invento que creou un galego. Non sei se o sabías, Aarón. O triatlón naceu en Galicia por unha razón obvia. En Galicia a xente dubida e dubida si sair en bicicleta, nadar ou sair a correr a pé. Un galego xuntou todo iso e somos unha potencia mundial. La verdad que sí, es un deporte muy bonito y me siento muy, muy contento de hacerlo, ¿eh? Bueno, pero hai que baixar o da media maratón de Pontevedra, eh? Dunha hora 30. A que sí? Yo intentaré, pero no puedo decirte seguro, ¿eh? No, no, ya sé, no, no. No te estoy pidiendo que lo firmemos. Pero cal é o teu obxectivo para este 2018? Generalmente mejorar y mejorar a mí mismo el año próximo, hacerlo mejor que este. Sabes o que che digo? Que me encantaría falar coa xente como a ti todos os días. Felicidades, Aarón. Muchas gracias. Mellor evento deportivo en Marín do ano 2017. El número de competidores fue aproximadamente de unos 140, unos 90 hombres y unas 50 mujeres, los mejores competidores de la península, tanto de España como Portugal. Hubo un nivel magnífico. Quisiera destacar sobre todo la emoción que hubo en las finales en las que intervenían competidores gallegos. Por la parte de nuestro club de Marín participaron dos niñas que están en edad de cadetes y hicieron un buen campeonato, incluso una de ellas quedó quinta y recibió diploma en este campeonato. Para nosotros como colaboradores en este evento, pues la verdad es que es muy importante, primero que el ayuntamiento se acuerde de una actividad como es el judo y luego que la Federación Gallega y la española, por ende, tengan el honor de concedernos este campeonato aquí y de que podamos colaborar con ellos en todo momento. Premio Mellor Evento 2017 á Supercopa de España de Judo. Entrega este premio Carlos Alonso, xefe do Distrito Marítimo de Marín. Recólleo Mario Muzas, presidente da Federación Galega de Judo. 12 comunidades participaron neste evento. Galicia obtivo 9 medallas. Días de moita actividade, turismo e deporte xuntos da man a través da Supercopa de España. Que creo, presidente Mario Muzas, que se vai a repetir este ano. Sí, la verdad es que hemos conseguido la misma puntuación, mantener la categoría de Supercopa. Y sobre todo a mí lo que me gustaría felicitar es al Ayuntamiento de Marín, a su alcaldesa, a toda la corporación por iniciativas como esta, que demuestran la sensibilidad que tienen con el deporte y por ende con toda la sociedad. Os días 7 e 8 de abril vais a celebrar. 7 de abril haremos de nuevo la Supercopa y quiero compartir el premio, por supuesto, con el club de Marín, el Don Mas, y con Francisco Covelo a la cabeza, y muy importante, con el concejal de deportes, que tiene la facultad de hacer fácil lo difícil. Moitas gracias. Mario Muzas, presidente da Federación Galega de Judo. Mellor club do ano 2017 en Marín. Soy Enrique González Figueroa, el presidente del Club Deportivo Match de Marín. El año pasado fue un gran año para el club, con numerosos premios a nivel autonómico, nacional e internacional, pero este resultado son fruto de toda una trayectoria de casi 30 años en la que se viene trabajando. El mérito, evidentemente, empieza desde las bases y continúa con todos los deportistas que participan cada día en entrenamientos y en campeonatos que se celebran cada semana por las distintas partes de Galicia. El mérito, evidentemente, es de ellos, el mérito es de todo el equipo deportivo, que es el que trabaja cada día con ellos, y, por supuesto, si una persona tiene mucho que ver en esto, es José Ángel Torres, que es el alma mater de este club. Agradecer a todos los que nos apoyan, principalmente a todas las familias que cada día, están con sus hijos y le dan el apoyo psicológico y moral para ir a entrenar y para ir a competir. Y agradecer a las instituciones, empezando por supuesto por el Concello de Marín, que es nuestro principal apoyo, la Diputación de Pontevedra, la Xunta de Galicia, y este año pasado contamos también con el apoyo económico de ENCE. Entrega este premio ao mellor clube, Club Taekwondo Más, José Amedo, responsable da Policía Nacional en Marín. Recólleno o presidente Enrique González Figueroa e o director deportivo Ángel Torres. Campeóns de España de clubs en categoría absoluta masculina, campeóns de España de clubs xeral femenina e masculina, categoría sub-21. Éxitos na modalidade de boxeo. Creo que o Club Match non só é taekwondo, tamén é boxeo. Temos un subcampeón de España e tamén é agility. Creo que eres ti o home que non puido revalidar o título de campeón de España porque quen estaba lesionado era Lume. Exactamente, era o can, sí. E o que me chama a atención é, normalmente os de agility, como animan os seus cans, que son a súa forza. Vamos, vamos, vamos. Ti xa vas directamente, lume, lume, dalle lume. Sí, moitas veces entrenando no monte, algunha xente pois pensa que está pasando algo e ven a ver se hai lume. Sí. Bueno, Ángel, creo que eres o alma mater, como dixo o teu presidente. Aínda se pode mellorar isto? Todo este 2017? Bueno, vámolo intentar. Temos a sorte de ter unos deportistas fantásticos, sobre todo porque son, aparte de deportistas, son bos rapaces, boas personas, que é o noso obxectivo, que sean xente de ben, non? Moitas gracias, Ángel, moitas gracias, presidente. Club Taekwondo Mats. Premio ao mellor adestrador. Yo empecé, podríamos decir que por casualidad. Estudiaba en el Colegio San Narciso, como muchos de los marinenses deportistas de la historia aquí de nuestro pueblo, y el profesor de educación física que teníamos, FIS, de aquella, me comentó de probar en una prueba de atletismo. Me dijo si quería practicar salto con pértiga. Yo le dije, ¿qué es eso? Y como éramos unos echados para adelante en aquella época, pues entonces le dije que sí. Fui a probar y desde aquella, hace 32 años, pues desde aquella estoy practicando este deporte. Después, un poquito más adelante, cuando yo tenía aproximadamente 20 años, empecé a compaginar mi entrenamiento con la ayuda a nuestros entrenadores, entrenando a los niños pequeños. Y pocos años después me llamaron desde aquí del club que teníamos aquí, que tenemos aquí en Marín, del San Miguel, para ayudarle. Y desde aquella, pues estoy aquí en el San Miguel. Entrega este premio a Francisco Juncal, Benigno Blanco, responsable da Policía Local. Aquí está Francisco Juncal, adestrador do San Miguel, o adestrador de Kazuo Nakamura, subcampeón galego de martelo cadete, Pablo Calviño, subcampeón Benxamín Altura, e ademais Paco Juncal é o responsable da Escola Municipal de Atletismo con 40 nenos e nenas menores de 12 anos. Que tal, señor Juncal? Moi bien. Para empezar de casualidade, non está mal a trayectoria, non? Sí. Sí. Bueno, que tal cos rapaces? Os rapaces ven sempre. Os rapaces sempre ven. E cos pais? Os pais ven sempre. Sí. Porque gracias é o traballo noso das entidades como o ayuntamiento, o club que ahora o noso presidente que está aí, Carlos de la Torre. Carlos de la Torre, olímpico. E no seu momento Celso, tamén, gracias a eles e aos pais, eu estou aquí. Non por outra razón, nada máis. Eu non fago nada, eu simplemente estou alí de guía. E con que soña como adestrador Paco Juncal? Que che gustaría celebrar no futuro? Eu xa o celebrei. Fai un ano, cando Jean-Marie conseguiu clasificarse para os Xogos Olímpicos, ese foi a maior alegría que pode ter unha adestrador. Bueno, fáltanos a medalla de Jean-Marie. As medallas son unha cousa que Hai cousas máis importantes, non? Máis importantes, hai cousas máis Hai sensacións inesquecibles. Buf, eso é o máis que pode o mellor, a maior satisfacción que pode ter un adestrador de categorías menores é ver a un atleta dos seus chegar a uns Xogos Olímpicos, que é o maior que hai. Seguro que Jean-Marie non vai ser o único. Esperemos. Gracias, Paco Juncal, o técnico do San Miguel. Premio a mellor promesa masculina. En la temporada pasada del año 2017 empecé el año quedando campeona gallega en los 1000 metros lisos de pista cubierta. Y haciendo mínima para mi primer campeonato de España, en el cual conseguí un sexto puesto. Unas semanas más tarde conseguí clasificarme con la selección gallega para el Campeonato de España de Cross, en el cual las chicas cadetes conseguimos un tercer puesto. Ya en aire libre, quedé campeona de España, o campeona gallega, también en los 1000 metros, y conseguí clasificarme así con la selección gallega para ir al Campeonato de España de Selecciones celebrado en Lorca, en el cual conseguí un tercer puesto. Para terminar mi temporada fui al Campeonato de España en la prueba también de los 1000 metros, y en el cual éramos 48 atletas y de las cuales solo pasaban 12 a la final. En mi semifinal fue la más rápida y conseguí quedar primera y pasar así directo a la final. Allí conseguí la medalla de bronce y una mejor marca de personal de 2:56. Pues mi premio se lo dedico a mi entrenador, Víctor Riobó, y mis padres y mis compañeros de entrenamiento, que son los que han hecho esto posible. Promesa feminina. Entrega este premio Chelo Besada, deputada provincial de Deportes. Recolleo Paula de la Torre. Campeona de España de Autonomías de cross cadete, terceira no Campeonato de España individual de pista ao aire libre. Agora, atleta da ximnástica de Pontevedra. Hola, Paula. Hola. Que momento, non? Sí. Que ben falabas aí, verdad, sen presión de tanta xente, eh? Está por aí papá? Está Daniel? Ah, está por alí. Felicidades, papá. Vais emocionar, papá, un día destes, eh? Sabes que lle gastamos unha broma un día que lle deron aquí un premio, puxémoslo así un poquiño en brete. Dime unha cousa, Paula, os de la Torre só sabedes correr, non? Home, non. Sabemos facer máis cousas. Sí, pero de deporte, atletismo. No, miña irmá pequena fai ximnasia rítmica. Va, acabará facendo atletismo. Ao mellor. O sea, os de la Torre son esa familia que xa foi correndo a facer a primeira comunión, que se casaron correndo, que fixeron a coroación correndo. Non che digo nada cando facedes a compra, vades correndo. Sí. Ah, que sí? Sí. Con que soña Paula? Pois con ser internacional. Con ser? Internacional. Internacional. Quédache pouco, dígocho eu. Felicidades, Paula. Paula de la Torre, a sobriña de Carlos e de Lisardo, olímpicos en Barcelona e Atlanta. E agora sí, premio á promesa masculina. Este año he quedado subcampeón de España absoluto otra vez, repitiendo el título del año pasado. He sacado dos medallas internacionales bastante importantes en Opens como el de Holanda o como el Open de España, quedando segundo y tercer puesto. Así conseguí subir puestos para el ranking mundial y para el ranking olímpico, que nos ayuda a entrar en diferentes grandes premios. Estamos luchando por seguir sumando puestos para este año que viene y vamos a buscar el apoyo de más patrocinios como los de ENCE en este caso, y vamos a buscar la también ayuda del Concello para que podamos seguir sumando y siempre aportando todo por lo posible. Es muy bonito y aparte que te lo reconozcan, que es lo más importante al fin y al cabo, y muchas veces es lo que carecen un poco todos, ¿no? Ganas, ganas y al final nos acordamos de ti de vez en cuando, ¿no? Marín, la verdad es que en ese sentido apoya mucho el deporte, en nuestro caso al Club MAT también, y se agradece. Entrega este premio Manuel Santos, miembro da corporación municipal, recolleo Iván García Martínez, subcampeón de España absoluto, campeón de España por clubes absolutos, subcampeón de España universitario. Iván e Manolo son o claro exemplo da desigualdade da vida. Que tal, Iván? Muy bien, muy bien. Está pensando Hugo Mallo con esa planta que ven nos viña como central. Pero teu son outras cousas, non? Sí, dar patadas. Bueno, dar patadas, pero sin mala intención. Hombre, claro. Siempre tratando bien a la gente. Non estivo... Joder, mira, eu que son alto, mido un 94, pasa que a polución A mí me estragou a polución, eu era como a ti. Polución de Ponteareas acabou comigo. Non estivo nada mal, non, este 2017? Pues no, la verdad es que aparte lo cerramos ganando el Campeonato de España Senior a un rival bastante complicado, que ya habíamos perdido varias veces y entonces fue muy emotivo, digamos. Que estudias? Ciencias de la actividad física y del deporte. Bueno, fácil, eh? Fuiste a lo fácil, eh? No. Fui a lo que me gusta. E para este 2018, que plantexamos? Por que motivo vas a estar aquí o ano que vén? Porque habrá que seguir ganando. ¿Sí? Habrá que llevar el nombre del pueblo más lejos. Sí. Bueno, con que soñas ti? Hombre, pues como todo deportista con ser olímpico, ¿no? Pero bueno, paso a paso. Moitas gracias, Iván. E agora, nesta gala do deporte de Marín, unha mención especial a outro dos emblemas do deporte desta localidade. Un deses deportistas dos que estades e vades a estar toda a vida moi orgullosos. Escoitámolo. Me siento muy afortunado, sé que lo soy. He tenido la suerte de subir desde el equipo juvenil al primer equipo, siendo un juvenil, en edad sería juvenil de tercer año, el año que subí. La verdad que bueno, siempre es de agradecer al club. Eran momentos malos, lo más fácil hubiera sido fichar a alguien de fuera o antes que subiera a un canterano y sobre todo el juvenil. Como jugador y como capitán, pues la verdad que son muchos los recuerdos, las experiencias. Pero ya te digo, me quedo con las experiencias, los momentos malos. Hemos pasado por momentos muy malos, de casi descender a segunda B, de un intento fallido de ascenso a primera, perdiendo en los penaltis. Y bueno, momentos difíciles en los que tanto yo como mis compañeros nos hemos apoyado y levantado los unos a los otros y sobre todo las familias. Lo más importante es seguir ayudando al equipo, a los compañeros y seguir creciendo. Solo 4 minutos después. Mención especial nesta gala do deporte de Marín para Hugo Mallo. Entrega Antonio Traba. A Matthew Ryan para poner el 0-2 y acabar con las esperanzas. 26 anos, case 300 partidos co Real Club Celta, 153 en Primeira División. Capitán do Real Club Celta. Hugo, ven por aquí porque vamos a repasar unha serie de cousas. Como se chama aquel neno? Luca. Hola, Luca. Luca ten pinta de ser lateral esquerdo, eh? Esperemos que sea zurdo, sí. Sí. Gana máis cartos. Sí, hai poucos e a verdad que sería mellor. Este rapaz de Marín, con 18 anos, debutou co Real Club Celta na temporada 2009-2010. Viña de ser subcampeón de Copa co equipo xuvenil. Vamos a lembrar algunhas pasaxes, algúns episodios da túa vida deportiva. Que xoven estabas hai 9 anos, debutaches con derrota en Balaídos nun partido contra o Numancia e este é o teu primeiro gol. Sí, o primeiro gol non se... En Villarreal. Sí, Villarreal B. A verdad que foi unha sensación moi bonita. Este é o debut en Primeira División, temporada 2012-2013. Seguimos vendo esas imaxes. Contra o Málaga, tamén perderon 0-1 aquel día. El cando debuta perde o equipo. Logo xa se replantexan outras cousas. Esa é a aliñación coa que debutaches en Primeira. Este é un gol de cabeza hai 2 anos o Español. De cabeza, Hugo. De cabeza. Quen iba a contar con iso? Non teño a planta do meu compañeiro Iván, pero, bueno, nos defendemos un pouco. Este é un gol, vamos a seguir vendo, este é un gol que che molestou moito, un gol que lle marcaches ao Deportivo, en Balaídos, na vitoria do ano pasado por 4-1. Non seas malo. Un gol máis, seguimos vendo imaxes. Este é un gol en Valencia. Cando chegas á liña de fondo, que vas a darlle ao porteiro a cara, non? Vou a facer dano, a verdad teño a sorte de que o balón entra. Pero que non se confunda que o meu non é marcar goles, aquí parece que... Este en Krasnodar, fíxate, que mal Iago Aspas nesta xogada, menos mal que estabas ti por alí. Non confían en min, a verdad, os compañeiros. Que golpe, que golpe. Estes son os momentos guapos na trayectoria de Hugo Mallo, que o ano pasado disputou dúas semifinais, unha de Copa e outra de Liga Europa. Isto é Old Trafford, ahora ven a parte triste que sempre acompaña a calquera deportista. Ese momento non o vades a esquecer na vida, non? Non, foi un momento bastante duro, pero bueno, o deporte o que ten é que sempre hai unha revancha, unha nova oportunidade. Hai que levantarse, seguir traballando, mexorando, e seguro que co tempo imos ter outra oportunidade e outro momento. Débovos algo fútbol, non? Sí, a verdad que levamos xa uns aniños que non estamos tendo sorte, estamos chegando aí ás portas de poder xogar unha final, pero hai que seguir creendo. Dos mellores partidos da túa vida deportiva, este en Old Trafford, polo que significou para vos, malia a eliminación, o xogo que practicástedes, a resonancia que tivo a nivel mundial. Sí, a verdad que non foi o máis importante, porque ao final o máis importante era sacarnos un momento ao Celta de segunda división e conseguir ese ascenso a primeira división creo que o máis importante, o máis bonito, pero sí que é certo que xogar unha semifinal nun campo como Old Trafford non se vai esquecer. Viches moitas veces esas imaxes? Non, a verdad que non as quixen ver. Bueno, ven por aquí, xa para rematar. Hugo Mallo, que vas a conseguir este ano? Bueno, a verdade é que o que queremos conseguir é volver a clasificarnos a Europa, poder xogar outra vez en Europa e a verdade é que non queremos falar agora de obxectivos a longo prazo porque sabemos que no fútbol é moi complicado e hai que... Pero bueno, parece que estades máis acoplados que ao principio de temporada, non? Sí, pero isto é unha carreira de fondo e non vale de nada estar agora sexto, quinto, cuarto ou sétimo, que o octavo, que creo que é onde estamos, senón que o que importa é chegar a eses postos faltando poucas xornadas para poder dar todo e conseguir o obxectivo. Xa foches internacional en categorías inferiores, sub-20, sub-21. Confías en recibir a chamada algún día? Bueno, estamos todos os anos con esa famosa chamada, non está chegando, pero hai que creer, pero sobre todo ter os pés na terra e seguir traballando día a día. Un consello para todos os futbolistas de Marín. Nada, é que hai momentos bons, momentos malos, pero sobre todo nos malos hai que arroparse coa familia, cos amigos e seguir creendo no que fai un mesmo. Creo que esa é a clave e seguro que van chegar os obxectivos que eles se propoñan. Lucas xa controla cando xoga papá na tele? Sí, a verdade é que sí, controla, aínda que non xogue, é ver o fútbol, papá, a verdade que parece que lle gusta. Gracias, campeón, un placer. Hugo Mallo, mención especial na gala do deporte de Marín. Últimos premios. Mellor deportista absoluto. Este año quedo campeona de España en Junior Sub-21, tercera en el Europeo Junior y quinta en el Sub-21. También he quedado campeona de España por clubes en Sub-21 y he ganado el Open de España en Junior. A ver si quedo campeona de España en Junior. Aparte tengo tres categorías, este año soy Sub-21, Junior y Senior, y a ver si me sale bien alguno. Es un reconocimiento de cara a Marín, que siempre me apoya mucho, y el concejal de deportes siempre que hay un campeonato me escribe, me llama. Entrega este premio Daniel Benavides, responsable de deportes na provincia de Pontevedra, na Xunta de Galicia. Recolleo Arlet Ortiz. Bronce no Campeonato de Europa Junior en Chipre, quinta no Campeonato de Europa Sub-21, campeona de España Junior en Alacante. Xa foi premio Revelación o ano pasado. Arlet, a irmán de Aarón. Aarón, que tal se porta Arlet? Ben, ben. Arlet, que tal se porta Aarón? Bueno, bien. Sí, ben, con reservas. Arlet, a mellor da familia creo que non eres nin ti nin Aarón. É mamá, verdad? Bueno. Bueno, que dixéronme unha cousa. Mamá é tan boa, a mamá dos Ortiz Benito é tan boa que cando chega a un campeonato de España non ten rivais. Le tienen miedo. Sí, es la que entrena conmigo a veces. Que lle teñen medo. ¿Dónde está mamá? ¿Dónde está? Hola, mamá. Campeón de España. ¿A que sí? Pero por acojones de los demás, me han dicho. De las demás. Bueno, Arlet, xa alcanzaches un éxito internacional para este 2018, donde te marcas os retos? Donde llegue. Sí. Sí. A túa tía Mercé, que che di? Seguro que é a conselleira familiar, non? Sempre está en todo. Tiene soluciones para todo, Merce. Merce sempre está en todo. Todo. Non me extraña, é unha cabeza de moito talento, eh? En otra vida fue bruja, seguro, ¿eh? Porque tiene unos remedios. Moi ben, felicidades Arlet, felicidades á familia Ortiz Benito. Y por último, mellor deportista absoluto. Soy José Ángel Torres, fui uno de los entrenadores de Pablo, tuve esta suerte. Este año ha tenido una temporada fantástica, acaba de ganar el Campeonato de España de Clubs. El año pasado ganó el Campeonato de España de Clubs y el Campeonato de España, participó en el Mundial, en su primer Mundial, y ha sido campeón de las categorías Junior y Sub-21. Una de sus cualidades siempre ha sido el esfuerzo, la entrega, ha mantenido siempre una continuidad y una constancia en el trabajo. Fruto de ello, los éxitos que está recogiendo en este momento. Hola, soy Belén Asensio, soy entrenadora de Pablo Fernández y nada, le he entrenado hace unos cuantos años y nada, he visto su progresión desde más pequeño hasta ahora y la verdad es que ha ido poquito a poquito ganando campeonatos hasta que ganó el Campeonato de España. Y para nosotros en el gimnasio, en el Club Match, tanto en el Club Match como en el centro de tecnificación, es un honor haberle entrenado. En nombre de Pablo quiero agradecer al Concello este premio y agradecer la ayuda que también le ha prestado a ENCE, en especial a este deportista, y a las entidades que, gracias a ellas, puedo conseguir que las planificaciones de la temporada. Entrega este premio a alcaldesa María Ramallo, recolleu Pablo Fernández. Ensina o premio, Pablo. Pablo, por certo, é posible un sorriso? Complicado. Eu estaba vendo aí na primeira fila e estaban falando Ángel e a súa adestradora e digo, este Pablo está dicindo, pero quen serán estos falando de min? Non sei. No, ti eres de alto rendemento xa, non? E non andabas por aquí. Non, eu adestro en Madrid habitualmente, no centro de alto rendemento. Fíxoseme complicado o tema do vídeo. Bueno, esta experiencia do ano, a máis significativa seguramente, aparte de ser campeón de España de clubs, campeón de España absoluto, estiveche no Mundial en Corea que tal esa experiencia, octavo clasificado? Súpome a pouco. Sí. E máis, bueno. Bueno, iso bo, non? É bo porque, bueno, todavía son xoven e espero estar en máis e poder facelo mellor. Donde o Mundial este ano? Este año temos Campeonato de Europa, non hai Mundial. Claro, é de cada 2 anos. Sí, en Rusia, en Kazán. Pois a por todas, non? A por unha medalla. A por todas. Queres decir algo máis? Bueno, quero Ti que eres un rajador nato? Quero dar as gracias a toda a xente que está aquí, ao meu club, ao Concello. Xa que hai un representante de Ence, tamén a Ence polo apoio deste ano. Tes algunha moza por aí ou algo? Non hai suerte. Non hai suerte. Bueno, campeón de España. Felicidades. E antes da foto de familia, antes da foto final, as palabras da alcaldesa de Marín, María Ramallo. Moi boas tardes a todos, autoridades que me acompañades, deputada provincial de Deportes, xefe de Servicio de Deportes da Xunta de Galicia, concelleiro de Deportes. Non vos vou a nomear a todos, resto de autoridades, membros do xurado, premiados. Eu penso que cada ano que celebramos este acto, a verdade é o que o xurado o ten difícil. Elixir os galardoados é unha labor que quero agradecer aos compoñentes do xurado porque co nivel deportivo que imos acadando, a pluralidade de disciplinas e os éxitos cosechados, o poñedes vos, francamente, difícil, complicado. O xurado o conforman o concelleiro de Deportes e os delegados na área deportiva dos xornais Diario de Pontevedra, Faro de Vigo, Pontevedra Viva, A Voz de Galicia, Ángel García Carragal, colaborador que foi do Diario de Pontevedra e creador do blog Cousas de Carragal, Julio Santos Pena, que foi colaborador tanto no Faro de Vigo como no Diario de Pontevedra. En representación dun entrenador do Clube de Fútbol La Peña, Antonio Caíña, e un deportista que o foi moi olímpico, o noso Carlos de la Torre. Eles reciben propostas e todas foron valoradas. O resultado común, o veredicto do xurado, é que todos os premiados tedes un conxunto de ingredientes todos necesarios e imprescindibles para poñer a Marín no alto nivel deportivo co voso traballo e co vosa implicación. Para mí é unha honra, é un orgullo ano a ano que este salón de plenos se encha, estedes incómodos, pero estemos apretados, pero se encha de deporte, de valores, de esforzos, de resultados, de implicación nas probas, de traballo en equipo, dos pais e das nais que procurades levar aos vosos fillos a facer deporte, dos avós que, sen dúbida, sondes unha preza clave, e a todos os que facedes posible, case sempre, a cambio de nada, directivos, entrenadores e toda esa cadea deportiva que, sen dúbida, sen eso non funcionaría. Todo se trata de premiar a través destas 13 distincións que fan posible unha mención especial á superación, a de Alberto Teijeiro Pereira, donde acude cada mañán a adestrar e dirixir adestramentos o resto do equipo da Raña, aínda que moitas veces esas dores tan fortes que el ten queren impedilo, pero el acude día a día a facer a súa rutina que lle axuda a mellorar a súa mobilidade e a disminuir esa dor. Premio á traxectoria deportiva de Celso Méndez. Celso, alégrame moito que se recoñeza a túa labor en moitas facetas, pero tamén na deportiva. Profesor de Educación Física, de profesión, ahora xa xubilado, que o fai sen dúbida estar máis ocupado, como corresponde a un bo xubilado, unha das persoas que moito traballan polo atletismo de Marín, polo Clube de Atletismo San Miguel de Marín, que co seu exemplo, que viviu na súa casa con Méndez, o seu pai, dando un exemplo incuestionable, sempre a cambio de nada, que contribúe, participa, organiza, axuda. Diso se trata, Celso, de axudar e de mellorar. A ese deportista veterán, a Damián Garrido Portela, subcampeón de España de veteranos en taekwondo no Campeonato de España de Clubes. Cando se participa na categoría de veteranos, se accede a títulos de nivel nacional, a competición, sen dúbida, merece a pena, se disfruta, se traballa, se compite, se preserva e se mellora a saúde física e mental. Se dá exemplo, sen dúbida se dá exemplo. Un premio ao mellor patrocinador de Ence. Neste apartado trátase de recoñecer o apoio que sempre é necesario desde o punto de vista económico, pola aposta nunha inversión social como é o deporte. No ano 2017, o Plan Social de Ence executouse por primeira vez e aquí hai boa mostra dese axuda, deses resultados e desa implicación coa sociedade marinense. Para deportista, Aarón Ortiz Benito, deportista marinense que compite no Club de Triatlón Mercantil de Pontevedra. Campeonato de España clasificado no sétimo lugar de paratriatlón, media maratón de Pontevedra. Aarón, a seguir disfrutando dos vos éxitos. A nai dos dous, de Aarón ou de Arlet, tamén practica taekwondo. Este ano, como se decía antes, se proclamou campeona de España co Club Mats en veteranas. Nesa casa se respira taekwondo por todos os poros. Se sinte ese deporte e, ademais, destacades polos vosos éxitos. Deben ter, sen dúbida, unha compensación interna sanamente entendida para calquera que compite con eles. Un gran exemplo, tanto persoal, Aarón, como familiar. Mellor evento, a Supercopa de España de Judo, celebrada o 8 de decembro no Pabillón da Raña. Don Mario Muza, presidente da Federación, gracias por arrastrar eventos deportivos, eventos de alto nivel deportivo para Marín. Tenemos a posibilidade de volver a disfrutalos e de volver a celebralo. E, sen dúbida, sen ese empuse e sen esa aposta, este concello non sería capaz de organizalo. Moitas gracias porque executades e garantizades que ese esforzo e esa implicación teña, sen dúbida, unha recompensa e un éxito. Mellor club, o Club Mats de Marín. Este ano tiña que ser o taekwondo, tiña que ser o Club Mats. A maioría dos fins de semana, un WhatsApp coas novedades deportivas, normalmente medallas, fan que os éxitos sexan xa parte do panorama deste club, que o vai poñendo complicado para superarse a sí mesmo e para manterse en dúbida este nivel. Na modalidade de taekwondo podemos decir que en total hai unhos 75 medallas de ouros, 53 medallas de plata e 67 medallas de bronce. Nada envidiable e totalmente cun afán de superación increíble. Mellor adestrador, Francisco Juncal Santos. Adestrador de Casuo, subcampión galego de martillo, adestrador das escolas deportivas municipais do atletismo de Marín. Moitas gracias polo teu tempo, polo teu esforzo, pola túa implicación cos nenos e nenas de Marín, nesa escola donde máis de 40 practican menores de 12 anos a gran modalidade que é do deporte do atletismo, a seguir e a seguir fomentando eses valores do deporte. Como promesa masculina, Iván García. Iván, subcampeón de España absoluto, campeón de España por clubes absoluto, campeón galego sub-21, campeón galego senior, bronce de Open en Holanda, en octavos de final do Open de Alemania, e podería seguir. Hai moita miga para seguir tendo éxitos e para seguir apostando por ese deporte. Non crezcas máis en altura, Iván, noutras cosas, por suposto. Promesa femenina, Paula de la Torre Carabelos. Nunha casa se practica taekwondo, nesta se practica atletismo. Campeona de España de autonomías de cross, campeona de España individual de pista ao aire libre. Unha xeración, os de la Torre, que pretende continuar con dous deportistas, os teus tíos olímpicos, co teu pai que sigue practicando deporte, coa túa irmán que destaca en probas de ximnasia rítmica. Tedes que continuar, Paula, non che queda outra. Os éxitos deportivos apuntan maneiras, algo comeredes nesa familia ou algo se contaxiará do que supón o esforzo, eses valores, esa resistencia e esa loita. Mención especial, Hugo Mallo no Vejil. O fútbol é un deporte que ten unha repercusión importantísima desde o punto de vista económico, social, publicitario. Estar como Hugo Mallo xogando o marinense no noso Celta, ser capitán, xogar en primeira división, na Champions, na Copa, neses momentos, nunha das ligas máis importantes de Europa, e ser o noso veciño, para nós é unha honra, unha envexa, unha alegría, un poder fortalecer todavía máis ese impulso que te queremos dar desde Marín. Practicas fútbol desde neno, desde San Pedro se pode decir ata Balaídos, e aí terás sempre ese apoio incondicional deste público, deses nenos e nenas que nas escolas deportivas e nos distintos clubs deportivos de Marín te teñen como referente, como ídolo, como amigo, como esa paixón que sempre xenera para todos o fútbol. Que teñas un bo éxito esta temporada, porque sen dúbida será un gran éxito para o Celta, será para Marín e sen dúbida será para todos nós como un referente a seguir con esa humildade que o tío fas, pero a seguir cosechando esos éxitos. Mellor deportista absoluto, Pablo Fernández Eiras. Campeón de España por clubes, bronce na Copa Presidente, bronce no Open de Serbia, cuartos de final no Open de Holanda, participación no Campeonato do Mundo en Corea. Che quedan moitas cousas, pero tes moitísimas ganadas. Un currículum, entendo que brillante. Suma e sigue. Estádesnos acostumando mal, estádesnos acostumbrando a gañar e a volver a gañar, e acumulades campeonatos como cromos nunha colección que, sen dúbida, ten detrás moito traballo, moito esfuerzo, moito sacrificio e moitas renuncias. E finalizo con Arlet. Arlet Ortiz, que xa o foi, igual que o seu compañeiro Pablo, premios no seu momento como promesas de deportistas, e agora sodes mellor deportista absoluta femenina neste ano. Bronce no Campeonato de Europa Junior de Chipre, campeona de Europa, campeona de España Junior, campeona de España Sub-21, campeona de España por clubs, oro no Open Internacional de España, oro no Open Internacional de Polonia, campeona gallega Junior, subcampeona gallega de Sub-21, campeona galega absoluta. E seguimos lanzados nun palmarés que é brillante, cun futuro dourado de éxitos, de esforzo e de traballo. E xa finalizo porque isto non hai quen o aguante, a xente que está de pé o está pasando regular. Desde este salón de plenos vos desexamos toda a forza, toda a constancia para continuar, para seguir entrenando, para seguir competindo, sumando títulos, marcando goles, para seguir chegando lonxe, sabendo que na medida o esforzo está a labor que temos encomendada de axudarvos desde o Concello de Marín, coa colaboración da Deputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia, de todas as institucións que estades aquí e que conformades ese graniño de arena para facer dese deporte. unha cousa increíble. Gracias a todos, aos que dende pequenos os levaron a facer deporte, o tempo que lle quitáchades tempo ás vosas familias. Gracias por xogar limpio, por ser exixentes, por traernos alegrías. E xa finalizo. Creo que a xenética nos pon sempre un teito de ata onde podemos chegar. É posible que en todo o mundo non valga para todo. Aínda así, creo que ese teito é moito máis alto do que moitas veces soemos imaxinar. Os vosos exemplos o demostran. Estamos ante campións. Eu me inclino máis porque o talento se fai con moitos anos e con moito, moito esforzo. A miña noraboa a todos e moitas gracias a todos pola vosa presencia. Gracias, María Raballo, alcaldesa de Marín. Gracias ao xurado, aos membros da corporación municipal que nos acompañaron, ao resto de autoridades, tamén o agradecemento ao deputado provincial que estivo por aquí, ao presidente da Federación Galega de Taekwondo, presidente da Federación Galega de Atletismo, presidente da Federación Galega de Boxeo, a todos gracias. Agora vamos a compartir un ágape na planta baixa deste consistorio. Antes, con todos os premiados e as nosas autoridades, unha foto de familia. Pablo, en la foto hay que sonreír. Hay que sonreír. Gracias. Feliz 2018. Boas noites.